Hola, benvidos. Pois xa rematamos de ver as actividades que engordarían o noso banco de preguntas, actividades para que o alumnado poida realizar. Veremos agora en este capítulo, en este tema número 11, como vamos a matricular os alumnos dentro do noso curso para que poidan realizar estas actividades que temos preparadas e tamén veremos como sacar informes das cualificacións que imos poñer a cada un dos alumnos dependendo das actividades que realizaran. Pero, previamente, permitídeme que vayamos a facer ahora un pequeno vídeo porque hai unha tarefa previa para que poidamos os titores matricular os alumnos dentro do noso curso. Previamente, como digo, estes alumnos teñen que ser usuarios xa do sistema, teñen que ser usuarios creados dentro do Moodle do noso centro. E esta é unha labor que realizará o administrador da aula virtual do centro. Os titores non podemos dar de alta usuarios, vale? A non ser que o administrador puxera unha alta automática que calquera persona se pudera dar de alta, pero eso mellor non facelo, sobre todo en entornos educativos. Con cal, os administradores deberán de crear os usuarios, pero vamos a ver agora que hai un xeito moi sinxelo de poder dar de alta de forma masiva a todos os usuarios que teñamos no centro, a partir, pois, en este caso, como veremos, dunha folla de cálculo. Ben, vamos a facelo e así imos vendo e vos vou explicando en que consiste. Xa estou dentro da aula virtual deste centro, en este caso estou xa como administrador. Ao estar como administrador, vaime aparecer unha opción que é administración do sitio. Opción que non aparecía antes cando era profesor titor. Ben, dentro da administración do sitio, vou a dirixirme ao menú de usuarios e dentro do menú de usuarios ao menú de contas. E aquí vexo que hai varias opcións. Unha delas sería para engadir un novo usuario, pero isto sería para engadir un único usuario ou engadir os usuarios un a un. Isto farase pois cando temos que esporádicamente dar de alta a un só usuario ou a un número moi pequeno de usuarios. Pero se quero dar de alta, imaginemos a todos os alumnos do centro, se temos no centro 300 alumnos e quixera incorporalos todos de forma masiva a miña aula virtual, o que debería de facer é coñer a opción de cargar usuarios. Esta opción, o que me vai a permitir, a ver se carga a ficha, aí a temos, o que me vai a permitir é depositar en esta zona un ficheiro en formato CSV. CSV é un ficheiro de datos donde os campos están separados, pois en este caso por un delimitador como é o punto e coma, vale? Pois, deixando aquí este ficheiro con todos os datos dos alumnos, vamos a ver agora o modelo, automáticamente se cargarían xa dentro do sistema. Entonces, como cal sería a mellor opción? Bueno, pois unha das opcións recomendables sería que partísemos pois de unha folla de cálculo que podemos sacar do propio Xade. Dentro de Xade, na xeración de informes, podemos obter algún informe donde teñamos un listado de todos os alumnos do centro ou de aqueles alumnos que nos interesan, de por curso, etc. Pero imaginémonos que temos pues, todos os alumnos do centro. Ben, dentro dese listado, o que podemos é transformalo e crear estas columnas que vedes aquí en pantalla, que vos deixarei tamén esta ficha de modelo para que poidades utilizar e reutilizar, donde na primeira fila hai definidos unha serie de campos que son os que despois o Moodle vai a recoñecer. Comentamos cada unha delas. O primeiro sería o username. O username que pode estar creado pois a partir do nome do alumno, en este caso da columna del first name, ou ben a partir da primeira parte do correo electrónico do alumno. É dicir, este sería un campo, el username, que habría que construir, porque seguramente no Xade pois non teñamos ese campo. Pero, como digo, é bastante fácil de construir, porque podemos coller outro dos campos e a partir del crear un sistema para que nos xenere de forma casi automática o nome do usuario. Por exemplo, collendo a primeira palabra do nome, se fose nomes compostos, hai fórmulas para que collan solo todo o que detectan antes dun espacio, entón se podrían crear ese tipo de fórmulas, ou coller, como xa digo, se todos temos conta de correo electrónico, coller a conta de correo electrónico, copiala para el username e borrarlle el arroba, lo que sea, e xa teríamos aí un nombre de usuario, que coincidiría ademais con o nome de usuario do
do alumno, do correo electrónico do alumno, perdón. Despois, xa dicía, a segunda columna é o nombre, el first name, a terceira, last name, os apelidos, a ciudad e a password, que lle vayamos a poñer. A password tamén é interesante poñela xa en esta folla de cálculo, ainda que despois o Moodle la pode generar automáticamente, porque así xa nos queda registrado, xa o administrador lle queda un listado dos usuarios e cal era a súa password original, por si algún pois a perde e a ten que volver outra vez a decir, ou para enviálas a primeira vez, para darle a cada un a súa clave e que poidan entrar. Despois, as contas de correo electrónico, é mellor que sean personalizadas, pero senón, pois, podemos utilizar a de nonresponder@edu.xunta.es ou .gal. E agora veremos unha serie de campos non obligatorios, vale, pero que xa nos poden dar varias opcións. Os primeiros que vou comentar, a modo de exemplo, serían os cohortes, vale, os cohortes ou círculos dentro de Moodle, que serían os que se corresponden cos cursos, cos grupos que temos de forma natural pois, no noso centro. Por exemplo, primeiro de ESOA, segundo de ESOA, primeiro primaria A, primeiro primaria B, etc. Vale, entonces podríamos poñer pois, tantos cohortes como desexemos ou sexan necesarios. Vale, se tuviéramos pois, seis cursos, pois el cohorte 1, 2, 3, 4, 5, 6, previamente estes círculos teñen que estar dados de alta xa no Moodle, teñen que estar xa creados no Moodle, pero é unha opción de tamén crear círculos e poñerlle o nome, vale? É dicir, é bastante sinxelo. Un alumno pode pertenecer a un círculo ou a varios, ou poderíamos tamén diferenciar, por exemplo, vamos a facer aquí unha pequena modificación, donde unha parte dos usuarios pertenecen a un círculo e outros pertenecen a outro, vale? Entonces, eso tamén sería unha opción válida. Xa digo, poderíamos poñer tantos círculos, tantos cohortes como fosen necesario. Vamos a quitar os cambios, porque estos van a ir todos de forma xa automática a este grupo, al grupo de primeiro de prácticas, grupo A. Vale, entonces, o administrador non está, en este momento non está matriculando alumnos en ningún curso, senón que está agrupando os alumnos, en este caso, pois, por círculos ou cohortes, que serían os correspondentes, como dixen, os cursos que temos dentro do noso centro. Pero se quixéramos matricular algún destos alumnos, ou todos, en algún curso en concreto, pois tamén, suponendo o nome curto do curso, pois poderíamos xa que ter a opción de que o administrador nos matriculase os alumnos xa directamente no curso, co cal, pois, xa nos faría todo o traballo. Vale, isto non debe ser habitual, porque se non, tendría que andar vendo a ver cales son todos os cursos de todos os profesores e matriculando. Pero bueno, que sepamos que esa opción tamén sería posible, vale, de querer utilizarla. De momento vamos a deixar isto así para o noso exemplo e vemos que teño unha folla de cálculo donde puxen os datos dos alumnos, que xa seguramente que xa ten desde outras follas de cálculo ou que se quitan do Xade, e como moito había que crear pues, os nomes de usuario e os contrasinais e pouco máis, vale? E se sabemos xa, se os queremos agrupar en círculos dentro do Moodle ou non. Vale. Bueno, importante, unha vez que teníamos esta folla de cálculo xa creada, como víamos na carga de usuarios, o que temos que pasar é un ficheiro tipo CSV. Entonces, desde LibreOffice en este caso, pero desde calquera folla de cálculo, podemos generar un CSV dándole archivo, guardar como, y seleccionando todos los formatos, buscando opción de CSV, ¿vale? Texto CSV. Damos ya a guardar y ahora nos pide si queremos utilizar folla de cálculo o CSV. Pues CSV, y nos pide que codificación queremos utilizar. Vamos a utilizar o TF8, que aparte, como vistes, tamén era a que nos vai a pedir no Moodle. O delimitador de campos, podemos definilo, o máis habitual é o punto e coma, usar coma, punto e coma. E o delimitador da cadena de textos. As cadenas de textos van normalmente entre comillas, vale, nos CSV, para diferenciar o que serían cadenas de números que irían escritos de forma normal e os textos, vale, que irían entrecomillados. Entonces, así que permite despois as diferentes aplicacións saber se unha cadena é un texto ou é un número para poder darle as características apropiadas. Ben, damos a aceptar en este caso, xa digo, delimitador punto e coma,
y separamos entre comillas, tanto aquí como aquí, marcamos para que nos entrecomille las cadenas de texto. Damos a aceptar y xa nos guardou este ficheiro en formato CSV. Vou a pechar e vou a abrir o CSV con un editor de textos, vale, con un bloc de notas e vemos como quedaría. Son os mesmos datos que tiñamos ali, pero agora, como vedes, quedan os campos separados por puntos e comas, cada un deles, e os textos es que están todos entrecomillados. Como non hai ningún campo que fora de número, pois non aparece nada que non este entre comillas. Pero se tuviéramos números, pois aí, pois teríamos os números escritos sin a comilla. Vale, pois xa temos este ficheiro CSV creado. Vamos a salir sin guardar. Cancelamos, vamos a pecharlo y vamos a importarlo directamente aquí. Examinamos nuestro PC, me voy a mi carpeta personal, datos, cursos para este año y buscamos opción de matriculación y ahí tenemos OCSV. Plantilla de matriculación de alumnado, la voy a abrir y la cargamos. No Moodle. O que me vai a facer é unha vista previa dos alumnos. Eu tiña aí só 8 alumnos de ficticios para cargar, pero bueno, se que tuéramos máis, podíamos facer unha vista previa pois de 10, de 20, de 100, de 1000, 10.000. Vale, en este caso 10 xa son máis que suficientes. Isto é interesante porque agora, cando cargamos este CSV para Moodle, como administradores podemos ver se nos está incorporando ben os datos, cada unha a súa fila e sobre todo o tema dos caracteres extraños que levan acento, til, os símbolos de puntuación, as señes, etc., que os está collendo ben. Isto sería porque se non fose así, teríamos que revisar o ficheiro se o guardamos como UTF-8, que é o que nos pedía, ou tiñamos en outro formato. Vemos que parece, aparentemente está todo correcto. Pois xa nos vamos á parte de configuración. Aquí, dous temas importantes. O primeiro, tipo de envío, que xa por defecto dice que se van a agregar solo os novos usuarios e omitir usuarios existentes. Se algún destes usuarios que sacamos agora na folla de cálculo xa estuvese que como usuario do Moodle, pois non pasaría nada. É dicir, este os salta e metería solo os novos, vale? Isto é unha boa opción de seguridade para, sobre todo, non sobreescribir os usuarios xa existentes e borrar os seus datos sin querer. Entonces, mellor é que solo metamos os novos. Despois, outra opción a ter en conta sería tema de aí, prevenir ou previr os duplicados no enderezo do correo electrónico. Por defecto, ven que sí, pero aquí debemos de, en este caso, en este exemplo, debemos de cambiar a non porque, como vistes, estes alumnos non teñen conta de correo, algo que pode pasar moi facilmente en infantil e primaria, e entonces utilizo de non responder @eduxunta.gal, pero todos levan a mesma conta. Entonces, para evitar fallos do sistema, teño que permitirlle que haxa duplicados en este caso. En condicións normales non debería de haber duplicados porque cada usuario debería ter a súa propia conta de correo electrónico. Pero, como estamos con nenos, pois, pode ser que non a teñen, pois entonces habría que ter aquí marcado de que non vayamos a previr os duplicados, o sea que permita os duplicados das contas. Ben, pois con esas dúas cuestións claras, vale, o tipo de envío e que non haxa fallos por duplicados nas contas, lle damos a cargar usuarios e a ver que sucede. Moi ben, pois fixádevos que estos 8 usuarios agora me aparece xa o resultado deste envío e aparentemente pois, os novos usuarios se crearon todos correctamente. Se algún dera un fallo ou estuvera duplicado, etc., saldría xa unha mensaxe na primeira columna de o estado, pero todos aparecen como novo usuario, o cal significa que todos estes usuarios que pertenecen a los Simpson, como ben vedes, están creados e se crearon correctamente. Usuarios creados 8, que eran os que o tiñan na miña folla de cálculo, non houbo erros e ningún ten unha contraseña pouco fiable, vale? Sino, no, débil, feble, senón que todos teñen un contrasinal adecuado. Vale, pois hasta aquí o carga de usuarios. Agora xa tendríamos 8 usuarios, vale, dentro da aula virtual do Moodle, co cal xa os titores podrían recollelos e matriculalos ou darlle a opción de matriculalos
dentro dos seus cursos. Como veremos no seguinte vídeo.